enganchados ou non, e que de atrás estamos, non? Tamén médico, bueno, se estableceu, e se chaman Pablo Tojo, Bien e Mateo Villa. Cal é a frase máis dramática que se repite todos os días no mundo mundial? Ostras, que debes andar? O Cabrera, ¿pidieron wifi? Antes isto non pasaba, según me contan os meus pais. Ou seja, esa xente que nació no século XX, co pasado branco negro. Os amigos quedaban nun sitio a unha hora e ninguén fallaba. Hoxe xente queda por WhatsApp, organizarse por Facebook, compra por Wallapop, viaxa con BlaBlaCar, colga fotos en Instagram, liga por Tinder, escoita música en Spotify, pero hai unha cousa que se pode facer no móvil. A ver, ti, Mateo, ti o sabes? Dormir un pouco máis, Isto é unha epidemia mundial, como é que de momento non sabemos, pero ti deixa pasar o tempo e verás. Estamos totalmente avanzados a morir, e non sei por que se chama así, porque moverse non se move, móvese con nos, e que se pode facer con él millares de cousas, até incluso chamar a alguén. Hai que dir que todo isto dos móviles é unha epidemia, é unha conspiración mundial para que andemos aprobados mirando a pantallina, sen percatarnos do que pasa no noso redor. E quizá non lle falta razón. Temos unha cantidade de estrés que non é normal. Outro día, sin ir máis lonxe, unha rapaza colleu o bus que non era e deu igual. Eso sí, seguía chatando como se non fuera mañá. Vaya sobre vayas, o panorama chete ben curioso. Calquera día vamos con el señal de arriba que ponen. Perigo, empanamos e peamos. Olvido cazar Pokémon desta zona. Silencio, casos obligatorios. Parece que necesitamos un móvil e que se den pouco menos que morremos. Con estes aparatos aparecen todos pecados. A envexa, cando empeses un móvil asino, por ser moito mellor que o teu. Mira ese parvo cun iPhone. Una provocada por mirar fotos de pratos deliciosos que colgou un chef famoso. Que se quere facer esta receta, manda un mail. Preguiza, pero xa que nos apalancamos. Esta é un chorro, pero como móvil, anota iso. A ira, cando nos envían algo para pedirnos, tipo, agora pregar. Avaricia, cando non queres compartir con ninguén o teu tesoro, como se fueras solo, meu tesouro. Soberbia, cando te crees superior aos demais por si tens o último modelo. O novo Vicente, te lo siga despacio. Nin te ve a píxeles de cámara. Sí, tamén me echo por papá, non si.